O grupo de goberno tivo clara dende un primeiro momento a elección da agrupación de voluntarios de protección civil como pregoeiros do Nazareno. Pretenden deste xeito amosar o agradecemento ao seu labor desinteresado durante anos que se veu acrecentado durante a pandemia. E si ben durante a pandemia éramos nós, a xente, os ciudadanos, que saíamos ás ventás a aplaudirlle aos sanitarios, á protección civil, aos corpos de seguridade, pois ora como devolverlle non ese revés, que salan eles á ventana e que sexan eles os que reciban o aplauso dos nosos veciños e de todos nós e ese cariño que como decía o alcalde, sempre lle amosan nas redes sociais, entón que sexan eles os que salan á ventana e reciban ese cariño e ese aplauso dende a rúa. Ademais do agradecemento público, o Concello da Pobra segue a apostar por reforzar a agrupación coa dotación de medios económicos e materiais para contar cunha unidade cada vez mellor preparada e con maiores equipamentos. Damos de 6.000 euros de axuda cada ano e iso tamén nos gusta remarcalo porque queremos que ter unha agrupación de voluntariado forte, cada vez mellor preparada e máis dotada para que cumpran con todos esos os seus obxectivos. Dende o Concello animan a toda a cidadanía a chegarse ata a Casa Consistorial o venres 16 ás 9 da noite para arroupar os voluntarios e darlle a benvida ás festas.